A verdade é que me sinto tremendamente orgulloso como galego e como responsable público. Moitos éxitos que vendimia, colleitados os produtores e as produtoras desta terra. Logros todos eles con mérito engadido de pertencer a un sector moi competitivo cada vez máis. Un sector cada vez máis internacionalizado e que son froito dun compromiso activo co produto, pero tamén dun compromiso cos consumidores. Todos estes traballos fornecen unha afirmación que hoxe creo que compartimos todas. Valdeorras hoxe é sinónimo de viños de calidade. Nesta ecuación quero significar o traballo do Consello Regulador pola consolidación ao longo dos anos dunha estrategia clara e, como estamos a ver, moi exitosa. Apostar pola calidade e apostar polo esmero. Un camiño no que contades co apoio das institucións públicas, como mosamos hoxe coa nosa participación man a man neste acto e de todas as administracións. Así se deben facer as cousas, todos xuntos, tirando unha para crear riqueza e construir un futuro nesta comarca.